Valmiñor.info, Que pasa na Costa, Xornal Certo, Osip.info, Crónica 3, Radio Nordés, Terraxa.xa, Crónicas da Comarca, Sur GZ, Cadernos de Comunicación e Análise, La Liña Comarca, Hermes e Atenea, Disque Cool, De Luns a Venres, Gagozo.com, Vencello, Cartafol, A Nova Peneira, Programa de Radio Plástico Elástico, Cerne, Terra de Melide e Gaceta de Cendre. Son os 24 medios de vitaminas pro galego e antes de que toquen xa o grupo de muros Terbutalina, como antes anunciábamos, pois recordarvos que, ben, a veces os xornais venden películas ou baixelas. Nos temos cousas así como moito máis chulas, que son unha chapa que se usas como que é como comer un kilo de laranxas, non? Son todas as vitaminas pro galego, un paraguas para o que chove duro, a verdade. É un calendario no que marcar, pois, eu que sei, os días que non traballas e podes ir, se cadra, pois andar no Monte Pindo. E nada, xa quedades con Terbutalina e que disfrutedes do concerto.